Acabo de entrar en política, non tive en ese momento. Calquera política que mellorara ao campus de Lugo e ter un rural vivo e despois todas as políticas que puderan axudar a xente en todos os aspectos. Menores tempos de espera na sanidade, mellor transporte público. A viaxe en tren foi a Pamplona nun congreso, fai ben anos, viaxe eterna, e de pequena fun varias veces no tren nocturno de Barcelona, que agora non hai. Non tiven problemas para chegar a fin de mes, eso que ao principio tiña unha bolsa predoutoral que os cartos eran ben escasos. Non me axudaron, unha hipoteca a varios anos foi a solución. Teño a sorte de que me gusta moito o meu traballo de profesora e investigadora, teño ese privilexio, pero se me tocaran moitos cartos, creo que aproveitaría para viaxar moito e probablemente para desenvolver moitas ideas sin estar pendente da rentabilidade económica. Non eliminaría ningunha cousa do meu currículum, creo que todos os acertos e todos os erros son necesarios e me fixeron ser como son agora mesmo. E, bueno, se pudera engadir algo, engadiría un premio Nobel encantada. Polo camiño de cantar, encántame a música, encántame bailar, pero son pésima cantante. Cando me podo relaxar, ben sexa con amigos, ben sexa coa familia, ben sexa unhos paseos na natureza cos meu can. Penso que o que máis satisfacción me deu foi cando presentei a miña tese doutoral, porque foi o comenzo da traxectoria que teño, e o mellor logro o ter a meu fillo. A miña maior decepción foi a falsidade de algunhas persoas que consideraba amigas. Non me ve tan a política porque tampouco son moi pesadas falando continuamente de política. Penso que é ser demasiado perseverante e moitas veces hai que soltar antes porque senón ten un custe persoal exagerado. A Zapatero, porque penso que foi un presidente que fixo moitos avances sociais. Iríame con moitas e moitos, penso que atoparíamos un tema de conversa. Está en xogo unha vida, senón a mentira nunca é unha opción. Mentir en política non é necesario, que non fai para coller un camiño máis rápido e porque non ten escrúpulos. Non me dou conta de ningún momento de bochorno en especial, son algo me de patas, supoño que en momentos, porque podo ser moi despistada, pero non teño ese momento. Non son de agasallos caros, nin para facelos, nin para que mos fagan. Creo que o agasallo máis caro que existe é dedicar o tempo e a atención ás persoas, e neso o fago e mo fan. Podo contarlo ás miñas amigas, á miña nai ou ao meu fillo. Pois a verdade é Simone de Beauvoir polo que significou para o feminismo. En lugares moi ruidosos, pero aí fago unha excepción, que é ir ao Pazo a ver o Breogán, senón son máis de lugares tranquilos para sair e da natureza. Nunca probei as drogas, nunca sentí nin a curiosidade nin a necesidade de probalas. En xeral, co tempo, creo que adquirí moita calma, pero un home que me trata con paternalismo ou se vou co tempo moi xusto e hai un imprevisto, digamos que poderían estar nesa parte de sacarme de quicio.